Herbert e Iván Carril igualaban en abdominais, o mesmo que os seus equipos esta tirada. Foi un empate que non conviña, unha igualada que frea as aspiracións de ascenso do Pontevedra e manda as remotas opcións do Montañeiros a terreo da utopía. En el Viña os dous equipos deixaron unha primeira metade de loita e de apenas un par de chegadas con sustancia. Igor protagonizou a Granate e Iago Iglesias a local. Na continuación, a cousa cambiou. A necesidade de vitoria obrigou a asumir riscos e con eles apareceron as oportunidades. A máis clara do Pontevedra, cando Ángel Luis derrubou o bulideiro Iván Carril. Do penalti encargouse Charles. Rexeitou Iván Parada e con todo a súa prol no rexeite, Charles mandou a pelota ao aparcadoiro. Restaban 20 minutos e foi a xogada clave pros granates. E así foi porque logo se lle complicou o choque. No medio da súa insistencia, o Pontevedra descuidouse e un centro de Romai remachou no Moisés Pereiro. 1-0. Quedaban 8 minutos. Non tería sido xusto. O Montañeiros non foi mellor. E o partido encontrou de novo a igualdade un minuto e medio despois. Córner de Santi Amaro, longo alto, que atopou a xerarquía de Igor de Sousa. O brasileiro regresaba esta xornada ao equipo. Táboas en el Viña, o Pontevedra acumula 3 xornadas en gañar. O Montañeiros 5, malos números para lucir a estas alturas de temporada.